Son Manuel Requeijo Arnejo, alcalde do Concello de Muras. Somos productores de enerxía eólica e o BNG de Muras, dende que entramos no goberno no ano 2015, tratou de que esta enerxía que se produce en Muras, esta riqueza que produce esta enerxía, redundase de algún xeito na veciñanza. Para iso puxemos en marcha unha axuda da luz, unha bonificación no recibo da luz e que en algúns casos, bueno, supón o 100% do recibo da luz. Entón, no ano 2015 puxemos en marcha unha serie de iniciativas para fortalecer o que era a marca Muras. Puxemos en marcha a Romaxe Artesa da Chaira, onde os oficios tradicionais, o que estaba vinculado ao rural, tiña un escaparate para poder vendelo, visualizalo, a xente que viñese da fora, puidese ver esa riqueza que tiñamos atesourada no Concello e que queríamos que todo o mundo vise. Puxemos en marcha tamén unha feira do mel de montaña, outra riqueza que temos no Concello, co sector apícola, que non se valorizaba, non se valoraba. Temos unha feira do poldro e do gando do monte que acadamos que fora feira de interese turístico galego e, por último, tamén, aproveitando a riqueza paisaxística medioambiental que temos no Concello, puxemos en marcha o Trail das Vestas. É unha carreira de montaña que xa levamos numerosas edicións celebrándose e que o ano pasado conseguimos que fora considerado o mellor trail de Galicia. O Concello de Muras, dende o ano 2018, é o Concello Starlight, algo polo que tamén pelexamos e tivemos que traballar. Os Concellos Starlight son concellos con baixa contaminación lumínica, respetuosos cos ceos, e nós temos unha serie de características que fan que sexamos un referente nese sentido.